O 28 de xuño de 1936, Galiza votou e dixo sí. Un sí republicano, democrático e galego. Un sí ao futuro, á prosperidade, ao autogoberno. Para exercermos como nación e decidir nós no noso. Do Partido Galeguista ao BNG, co noso pobo, polo noso país. 28 de xuño, aniversario do Estatuto de Galiza de 1936. Bloque Nacionalista Galego.